Ola, señoras e señores, como sempre estamos no Voltas co Prato, son as 6:27 da tarde, cociñando en directo aquí na Televisión de Galicia. Por certo, sempre dicimos que se aínda non entrastes nas redes sociais, en @Voltas co Prato están todas as receitas. E sei que as de onte de salmón triunfaron bastante, pois xa está. Unha delas, a de Lucía, xa está aí no noso Instagram, así que, por favor, seguídenos, compartide, espallade gastronomía, porque en, como sempre, @AVoltasCoPrato temos dous cociñeiros maravillosos que pasen, por favor, e pide un fortísimo aplauso para Xulio Mato e Estefanía Colmeiro. Vamos alá! Bueno, pois aquí estamos, outro día máis, outro día menos. Día chuvioso. Por 600. É verdad, queda pouco. É para alcanzar o lugar. É para chegar ao libro xa. Estamos... A mí xa me tarda. Boa, vamos lanzadísimos. Vamos vento en popa de toda a vela. Decía eu que é un día de... A toda a vela? Ah. Que Para pasa? Bucache. Non. Bueno. A ti xa pensas que me trabuco Viento máis en do que popa me toda trabuco. ela. Vale, Xulio. Digo que hoxe é un día maravilloso porque chove moi. Chove. Entón, a mí non é que me guste especialmente cando chove. E por qué? Non dixen especialmente, non dixen que non me gustase. Pois escolliches mal o lugar onde vives, creo. Eso, Bueno, hombre. A comunidade. Depende. No. A comunidade mí en xeral chove Gústame moito porque sempre digo que para que Galicia sexa verde ten que chover. Por eso. Iso é así, vale. Pero o bo dos días que chove é que podemos cociñar cousas quentillas. Sí. Cousas interesantes. Cousas como a que nos trae Casandra de Aldán en Cangas. Boas, chamome Casandra, veño de Cangas do Morrazo, de Aldán. Con estes días apetecenos un guisiño e estou aquí pois para que me fagan un guisiño de ternera, de polo, de coello, de pato, de calamares. O de calamares tamén está che ben bo, E que me pasen unha receita para que me poidan facer con salsa contundente, cociño, espeso, con pan para poder arrepiñar. A min todo o que me poñan, pois a todos, amor e compañía. Aí está, un aplauso a Casandra. Moi ben. Pois ten razón Casandra que o que mola dos guisos, o que mola dos días de chuvia, dos días de frío é que estás na casa vendo a Voltas co Prato a Televisión de Galicia sentada no sofá e diste, ese chup-chup, ese pan, ese mollar, ese ver como Xulio Mato bota por fora na pota, que bonito é, Que bonito é Galicia e os seus pratos e a súa cociña. Xulio, que vas facer? Pois un guiso. Ajá. Pero vou facer un guiso co que non estamos acostumados aquí. Porque non é nin de poello, nin de polo, nin de coello. Nin de poello, dixaxe. Mira que se trebuca, poello, dixo. Nin de tenreira, é de touciño, de chourizo e de cogumelos. Que va. Ahora que ven a época dos cogumelos, neste caso, teño estas setas que hai en todos os supermercados, pero hai Pero que clase de guiso é ese? Se Un non lle guiso chama- rimas nin polo, nin nada. allo fariña, se chama. Allo fariña? Allo fariña. De onde é ese guiso? De Jaén. Ah. Da serranía. O sea, un guiso peninsular. Peninsular. Moi ben. Subpeninsular. Me gusta. O sea, que lle botan touciño. Touciño, chourizo, bueno, patacas, Vale, comida de verdura, vale. moito allo. Vale. Un guiso Vale, ten super que rico, super ten que rico. levar carga calórica porque se é da consistente. serra, claro, Eso é, é da eso serra, é. fai falta Isto para é queimar o frío. Todo colesterol. Moi ben, pois todo colesterol. Moi ben, pois esa é a proposta de Xulio Mato, un guiso de Xaén e ti? Pois eu vou facer Mira. un guixo que lle vai guixo. Un guixo. É que aquí todo o mundo fala de Francañoz, pero mira, foi empezar a falar eles dous e que tamén se trabucan. Eso é o É karma. para que te sentas na túa zona de sí, confort. Pois vou a facer un guiso moi original, Ajá. que creo que lle vai a encantar a Casandra, porque vai a levar polo e tamén vai a levar pan. Vai a ser un guiso de andrajos. Non sei se escoitaches algunha vez falar dese guiso. Soame. É verdad, Xulio, non digas nunca a cabeza. Non escoitaches eso. Sí, Porque en serio. escoitaches falar hoxe del. Pero non teño nin idea de onde é. Pois é da zona do sur, da Andalucía. Tamén? Sí, Vale, tamén. vale. Sí. Hoxe Gústame. abrimos fronteiras Perfecto, encántame. Con quen queredes que empece? con Xulio. Con Xulio, vale. Pois, Sí. señoras, facemos guisos, no Voltas co Prato, marchamos co home cortado pola pantalla, don Xulio Mato, veña. Vamos a dar. Bueno, perdón, A ver, pensei Julius. que había máis. Claro, é que ti tens que estar Bueno, atento a moitas mira, cousas. Tens que estar atento tamén ás cámaras, Xulio. Sí, pero xa estou atento ás cámaras, pero estou máis atento a sonar a campana para empezar con Pero meu non guiso. non porque soara, tes non moi- soara a pero tes campana. moito rollo. Xa. Mira, primeiro, dixen que levaba bastante allo, entón vamos a mandar, mira, cinco dentes de allo. 5 dentes de allo. Préndeme aquel lume. A canto queres? A tope. A tope. Mira, isto que vamos a facer agora é douralo, solo douralo un pouquiño e reservalo, porque despois vamos a facer con él un machucao.
Pensei que iba... Pero vale dourar primeiro. Vamos a dourar, eso é, vamos a botar aquí. Vale. Mira, non llevamos a botar máis aceite, porque despois aí mismo é onde vamos cociñar tanto touciño como chourizo. Mima pedazo touciñazo, Sí, vamos. Que animalada. Está pedindo guiso, Home, está pedindo guiso e pan. Está pedindo pan, Está pedindo... Comiche algún vez un guiso de chourizo e touciño? Eu penso que sí, a ver, un guiso que levase touciño e chourizo... que solo levase... No, iso non. Por eso. Iso non. Pois vamos a probar hoxe. Vale, mire pa aí. Picámoslo así en trociños, vámoslo refogar e despois vámoslo guisar. Xa estou notando a válvula traballando a presión, sabes, aí para pasar o colesterol. Que va, despois, como leva un poquinho de verdura e ten unhas especias moi diferentes tamén. Escoitástelo? Como leva un pouquiño de verdura... Faise moi agradable para comer. No, agradable para comer vai ser de todas as maneiras. Claro, pero digo que despois leva clavo de olor, leva un pouquiño de cayena, leva azafrán... Vale. Entonces, todo eso xunto... Eso que fai, que circule millor. No, pero sorprende. Vale. Circula sorprendido. Circula sorprendido. No, e ten aromas diferentes aos que estamos afeitos aquí. Está moi ben. A xente da casa que nos chame, 664-483-419, teléfono da Voltas co Prato que podedes chamar para que? Pois para gañar 50 euriños como todas as tardes, 50 dunha vez e 50 da outra, ou para falar sobre os guisos, sobre o que queirades, como sempre, na televisión máis guisada de todas. A televisión de Galicia gustouches, Sí, como fías. Por eso é o presentador. Claro, pero ti como cociñes, sí, por iso eres un cociñeiro. Exactamente, Xa empeza a dourar. Hola. Moi ben. Queremos simplemente que se cociñe un pouquiño, que non fai falta que nos quede crocante, porque preferimos que este un pouquiño frito para poderlo esmagar ben, vale? Pero vas facer un machucado cos allos, pero pa que? Pa botalo despois o trae no guiso. Pero só vai levar allo, machucado? No, vai levar, dixenche allo... Perdón, non escoitei. Cravo de olor... O machucado. Unha calleniña... Non pillada, vale. A ver, para. Eso é. Listo. Xa estuvo aquí o para axudar. Mira, entón agora non lle botamos máis aceite, porque xa vai soltar grasa. E aí vai. O Toma! corazón do... Aí tes Galicia. A importancia de ter un bo touciño, un bo chourizo. Hoxe fun comer con miña avoa e díxome: queres chourizos? E eu pensei, ostras, non teño chourizos na casa. Ostras. E deume 2 paquetes de chourizos envasados ao vacío. Sí? Sí. Que iso ten que ser... Sí. Nos probaxe ainda. Gloria bendita. No. Teños ali, puxenos nun altar na casa. Sí. Puxenos ali nun altar. Que bonito. Só para collelos en visitas especiais. Mira. Si ves á miña casa, serás unha visita especial. E poderás probar. Pero para eso tens que invitar. Sí, estás invitado. Gracias. Veña, setas, non? Mira, unhas setas picadiñas tamén. Uns cogumelos, moi ben. Que vamos refogar. Mira, xa está soltando a grasa o chourizo. Sí, e xa ula, E xa empeza a ulir. E aí vamos a botar agora a seta ben picadiña. É bastante curioso, non? O sea, isto, mira, se lle metemos unhos boletos, se lle metemos unhos níscalos, cogumelos que hai por aquí por os nosos montes, porque este non hai. Este é unha seta de granxa, por decir de maneira. Sí. Pero calquera que teñas... lle vai dar un toque máis especial, porque este vai aportar sobre todo textura, pero moi pouco sabor, porque é unha seta que non ten moito sabor. Algunha das setas que temos nós sempre hai que saber collelas, importante, sempre hai que saber collelas, preguntarlle a alguén que saiba. Ou comprarlles a alguén que... Ou comprarlles a alguén que saiba, pero as nosas setas igual teñen máis sabor, non quero que distingue. Claro. Algunha con máis sabor. Claro. E agora vamos ir escachando aí unhas pataquiñas. Perfecto. E vamos a refogar e vou botar despois un caldo para que fervan, vale? Xulio Mato queda escachando patacas, despois refogará, botará caldo, así que nós marchamos mentras tanto con Estefanía Colmeiro. Yo me lo guiso, yo me lo como, igual que el vou ser eu. Que canción, que temón, vamos. Yo me lo guiso, yo me lo como, igual que el guiso de Juan Paló. Moi ben, pois o guiso de Estefanía Colmeiro, que vai levar? Pois mira, o guiso, nesta tixola temos o polo que está dourando, que vaya ben douradiño, voulle deixar un ratiño máis a lume forte. E aquí na outra tixola estou facendo xa un sofrito a base de cebola, allo porro, allo, cenoria e agora voulle engadir pemento. Veixo que o allo telo con pele e todo, se está sin pelar. Eu son moi fan de meter así o allo chascao. Pero machucáchelo, non? Machuquei un pouquiño, sí. Vale. Sí. E aquí deixo que se faga o sofrito e despois engado o polo con ese mesmo aceite. Xa valo marcar e despois rematalo, non? Sí. Moi ben.
Aquí temos pouco tempo, senón as verduras podemos facer na mesma tixola que... Para que queden crocantiñas tamén, non? E para que collan aí todo o sabor, saboriño. xugos. Pero eu vou usar ese mesmo aceite para despois Moi ben. seguir guisando. Gústame a idea. En calquera caso, chegou un momento de que veña a nosa convidada do día de hoxe. Recibimos cun fortísimo aplauso a Casandra de Aldán. Un aplauso para ela. Bueno, hola Casandra, arrímate un pouquiño para diante, por favor, benvida. O único que che teño que decir é que para min Aldán é dos mellores sitios de Galicia. Xa está, non teño nada máis que decir. Dos mellores sitios, xa sei que ti non vas a decir nada, pero xo digo eu. Xo digo eu, dos mellores sitios de Galicia. É moi boa xente, por certo. Vamos ver que é o que ten Fanny para ti. Te pedías un guiso, non? Sí. Vale. Boa tarde, Casandra. Conte. Boa tarde. Mira, estou facendo un guiso que é pura tradi, pero con un guiño. Porque vai a ser un guiso de polo moi tradicional, pero con uns andrajos. Coñeces os andrajos? Ti estás como a mí. É como unha Estás especie de masa de a base de fariña e auga e que despois vai cortadiña así como en trociños, que será como o guiso de polo que pedías con pan. Perfecto. Xa vai ir Esa aí o pan idea, incorporado, sí. non? Efectivamente. Esa idea, É unha vale, masa que queda moi finiña e que despois terminase de cociñar no propio guiso do, Vale, do xa polo. entendín a idea. Vale, moi ben. Entón, por unha banda ten o polo que está marcándose un pouquiño e aí ten todo o que sería o rustrido, rustrido. Non? O rustrido de pemento, allo porro, un pouco de cenoria, un allo machucado e cebola. Sí. Que mira, Estás moi atento. Estou moi atento ao Estás programa, con todo. para que despois digades que non, pero son un presentador atento ao que pasa no E programa. agora, entendes? Casandra, engadimos o polo a este refogadiño de verduras e vámoslo rematar con un pouquiño de viño branco, tomate e que se guise no caldiño de carne. Que che parece, Casandra? Super ben. Super ben, pois Está vale. ben un cheiro xa. Ule moi ben, a recende ben, super ben, parecelle a Casandra, a ver se lle parece igual o de don Xulio Mato. Arrímate aí, por favor, a él. Hola, Hola, Casandra, boas benvida. tardes. A ver, Grazas. a ver Mira, que vouche che contar o que di teño isto. aquí debaixo desta tapa, mira. Aquí fixen un refogadiño, Eso ten moi bo un aspecto. poquinho de allo, e mira, vouche ir enseñando o que é. Mira, este é un guiso de chourizo e touciño entrefebrao, vale? E leva tamén unhas pouquiñas setas e unhas patacas. Que tal te levas cos cogumelos? Ben. Ben, Co chourizo, Perfecto. co touciño... E co touciño entrefebrado tamén, o touciño... Tamén. entón, vou tapar para que ferva antes, para que lle dé tempo a pataca a facerse. E aquí aparte estou facendo un refriquiño, que é a parte saudable, que vai ir no... Pero que vai- fixade, pois é, este é a parte saudable, fixade, pois que pequeno é, que pero voulle pouco botar leva. un pouco máis. Que pouco mira. leva, pois eso Vai que levar estades un pouco de, vendo, a parte de saudable. pemento e tomate refogadiños, e despois vamos a botar un machucado con allo, que se adoramos primeiro, cun pouquiño de clavo de olor, cunha cayena. Gusta o picante? Non, Non, pois nada. entón quitamos a cayena. No, estamos a tempo de rectificar. A receita original leva 2 cayenas, non lle botamos ningunha e xa está. Perfecto. Xa está. Perfecto. Mellor, non? Así puedo Isto é un probarlo. guiso, mira, é un guiso para ti e no que eu quero gañar, así que despois... Pero ningún perfecto che quedou tan perfecto como cando falamos do chourizo e do touciño. Verdad? Ese perfecto foi maravilloso, maravilloso. Pois, Casandra, tenche que preguntar cal das dúas receitas levarías ti para a maravillosa vila de Aldán, para a tua xente. Buf, moi complicado, Ten boa pinta as dúas. Non te molles, de momento. Non, de momento non, hai que probalo. Hai que probalo. Vai, pois eu vou te mandar á zona dos sufridores e despois chamamos, te Vale, vale? grazas. Un aplauso para Casandra, que está con nós con a Voltas co Prato da Televisión de Galicia, ben de Aldán. Bueno, señoras e señores, empeza o tempo de guisos. É que é mellor que mirar un pouco afora para coller algunha que outra idea. A base sempre é a mesma, un bo refrito, caldo e tempo. Se lle metedes estes 3 ingredientes, seguro que tedes éxito, pero, ademais, podemos variar coas carnes. Polo, coello, porco, terlle unha alegría con touciño ou chorizo, pataca ou non, como queirades. O importante é que quede un prato integrado, cunha base espesa e, atención, o que marcará o voso triunfo é que meta gana de mollar o pan. Probade as receitas de Xulia e Fanny nestes días de chuvia, que chove moito, perfecto para ver o A Voltas co Prato, e contádenos, como sempre, en @voltascoprato, porque iban a estar estes guisos maravillosos. Tamén o de Estefanía Colmeiro, que veremos como lle queda. Eu teño a idea, fixadevos, de que vai dar gusto meterlle aí o pan. Ainda que xa vai Mira levar que ben pan. está quedando aquí. Vai levar pan tamén, non? Claro. A ver, os andrajos é unha masa de pan, ao Vale. final. Fariña e auga. Pero se eu quixese máis pan, podería... máis pan, podrías enterrar a bola do pan. Perfecto.
ou guiso na bola do pan. Ai, abrir a bola do pan a botar o guiso. Sí. Tamén. Vale. Ti tamén te podes enterrar Meterme dentro do guiso, non, do pan. É o guiso por riba. Vale, atende. Para os andrajos, Vale. fariña de trigo, Canta. neste caso 175 Perfecto. por 100 mililitros de auga e un chisquiño de sal para que non queden sosos. Vale, está aí anotado, tedelo aí debaixo. 175 gramos de fariña de trigo, fariña trija Sí. e 100 mililitros de auga, vale? Para Efectivamente. facer ese andrajo. Esta masa. Teño Que despois- unha pregunta. Dígame. Ti algunha vez fixeras esta receita? Non. Eres como unha Xulio Mato, Eu, que ven aquí probar pero receitas. Ti sabes que eu son a maior fan de Xulio Mato. No, xa. Xa, eres tan fan de Xulio Mato que lle copias o de... Sí. Copio de Trabucar, copio de... Todo, copio todo. Todo de Xulio Mato, moi ben. Todo bo. Quero arriscar. Pois Xulio Mato tamén reparte cartos, queres repartir? Eu tamén, claro, non vou a ser menos. Vai ser menos que Xulio Mato. Pois imos alá, veña. Como se chama a receita ou o guiso que fai hoxe a nosa queridísima Estefanía Colmeiro? Guiso de andrajos. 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 Perfecto. Pois chamada ao 664-48349. Temos 50 euriños para mandar a donde que irades. Onte chamaron de Madrid, De Madrid. Que nos vai salir máis caro Caramba. mandar os 50 euros, pero nós mandámolos. Claro, Porque esa é a somos así. actitud. Somos boa xente. Sí, Claro, sacamos claro. a Fanny e mandamos a quen nos chame. Sí, a cañotas non pode ser, verdad? No, porque Que non hai ruína. máis que sacar xa. Xa non hai ruína. máis. Non hai máis que sacar. Reteñenlle tanto. É así. Como vai a masiña? A masa ben. Agora, bueno, como todas as masas, vamos con prisa, non lle vamos a dar repouso, pero podemos deixar repousar media oriña. Vale, queres que quede contigo, vas facer algo ou marcho con Xulio? Eu vou a estirar e despois vou a cortar. Vai un momento con Xulio e avísote. Entón marchamos un minutiño con Don Xulio Mato. Home, no que todo o mundo se quere inspirar. Sí. Aí tedes. Pois mira, eu como boa fonte de inspiración, Ajá. mira, vamos a machucar ahora. De todos e todas as presentes. Non? Mira, isto é machucado. Mira, vamos botar aí o allo. Unhas hebras de azafrán. Moi ben, o vale? azafrán moi ben, gústame. Gústame. Mira, a cayena, que non lle vamos botar, e 3 claviños de olor, vale? A receita original tería que levar a cayena. O que pasa que a Casandra non lle gusta moito... Claro, entón non lle vamos botar. Para que? Vale. Vamos a ver. Que necesidade? Que necesidade tes ti de palmar, verdad? Claro, eu palmo sin necesidade. É que, de Eu verdad. palmo sin necesidade. Mira, aquí o que fixen teño xa o pemento e o tomate e para axudarlle, para acelerarlle un poquinho a cocción, o que facemos é vamoslle robando un poquinho de caldo Vale. ao guiso E botas yo aí. e botámoslle aí. Así nos Entendo que axuda. despois valo mesturar. Claro, vai ir todo para aí. Vale. Pero podíamolo facer antes, pero eu quero que se tope un poquinho de tomate, porque senón vai cocer moito antes que a pataca e non Iba a quero eso. dicir, isto que é para a xente que non come carne, pero xa lle botou auga na carne, por si acaso. Bueno, entón, mira, si acaso. siga cociñando, Moi ben. sigo con este machucadiño. Entón, este machucadiño, vámoslo, ou ben o podemos botar directamente ali ou pasalo primeiro por aquí. Vale, o machucado dá igual, Eso damos non? igual, porque Podemos total botar nun vai lado, acabar non? todo sendo o mismo. Pero ese machucado non vai ser como estes machucados que facemos moitas veces que son espesantes. No, é este simplemente sabor. é sabor, eso Vale, é. perfecto. Sabor e moito sabor, porque mira que pintaza está collendo. Wow. Hai que Recordamos romper recordamos que ese allo pasou primeiro pola tixola. e despois botoulle un pouco de azafrán, clavo de olor. Clavo de olor. E que máis? E na máis, porque Sí, no, a pementa, cayena non lle pementa. botamos. No, pementa Tu non pementa non lle lle botaches un botei. par de- No, pementa botella aquí. Vale, Vamos perdón. ver encima, vamos ver. Perdón. Vale. Vale. Non me digas que tiña que botar aquí. É igual, vais a xuntar aquí. Vale, tens razón. Vale. Tens razón. Mira, xa o temos machucado, entón agora vamos a ir botando aquí. Hola. Mira. Arrecende moi ben, mira. A ver, espera, que eu teño... Oh, Ah, que sí. ule moi ben, Ule moito allo, pero, Sí, pero non ule despois do tanto allo, porque pero- ao pasalo pola tixola efectivamente. non está tan forte como o allo en cruz, sabes? Eso. Oh, moi ben, toma. Leva outros aromáticos, No, isto está moi ben. vamos a aproveitar todo, por qué? Sí. Moi ben, Xuli. Ah, que sí. Gústame o prato, sí. É un prato, é que é un prato moi sinxelo, pero é moi diferente aos que estamos afeitos. Por eso dixe, Juan, pois sí que me apetece probalo. Ti fixera algunha vez? Sí, claro. Este sí? No. Como? No, pero Como chamou- vou, iba a dicir, pero como? cha- Como osas No, preguntar iso? Que me chamou moito a atención, digo, entón. Como se che ocurriu, cañotas, preguntar? Mira, mira como cambiou o olor. Moito, Claro, sí. este Hola, claro, guayo, que pasa? Claro, non son guisos os que estemos habituados aquí, Sí. pero escoita, nós temos uns guisos super bons. Home. Pero é que, por suerte, estamos Rodeados de guisos. Rodeados de Estamos guisos. Rodeados de guisos. Super bons. bons. Tes guisos para coller onde queiras. Sí. Sí. Moi ben. Gústame a idea. Rodeados de guisos. Mira como ule o clavo. Sí.
Moi ben, pois vou marchar con Estefanía Colmeiro e repartir cartiños mentras se fai isto de don Xulio Mato. Veña, imos para lá. E imos a Pontevedra. Emilia, que tal? Boa tarde. Muy bien, buenas tardes. Como estás? Ben? Muy bien, gracias a Dios. Moi ben, moi ben. Bueno, ti que eres muller de guisos, non? Sí, yo sí, me gustan los guisos. Bueno, hoxe estamos facendo guisos que non son típicos de aquí de Galicia, que se fan sobre todo no sur da península. Ti algunha vez viras guisos como estes ou non? No, parecidos, pero no con tanta legumbre ni... Bueno, Más que bien con patata, con laurel y así, cositas. Esa é moi daqui, pataca lourel sí que é moi daqui. É certo, é certo, é certo. Bueno, pois veña, por 50 euriños quero que me digas como se chama o guiso que fai hoxe Estefanía Colmeiro. Guiso de andrajos. Moi ben, aí está, un aplauso para Emilia que leva os 50 euriños do Voltas co Prato. Oíche, Emilia, xa sabes que cando queires podes vir ao programa, vale? Vale, muy bien, muchas gracias. Veña, un bico, chao, chao. Muy interesante el programa. Moitas gracias, Graciñas. Emilia, de verdad, gracias por vernos, un bico Gracias, grande. gracias. Chao, chao. Chao, Igualmente, chao. Hasta logo. Chao, chao. Mola un montón cando lle dis a alguén, en plan, xa sabes que podes vir, xa sabes que non vai vir porque di sí. Xa. Si tal outro día. Si tal, eso. Sí. É que non podo, neniños. Bueno, veña, contanos. Ao guiso, botella aromáticas, un pouco de perexín neste caso e un chisquiño de menta. verdad, é que ule moito a menta. Si está... Xa verás, Ule moito a menta. Por eso Ai, é que un ben. guiso moi tradicional, pero ao mesmo tempo original, non? Ule moi ben, Sí, E agora vamos a botar a masa. Espera, a masa vai así? Os andrajos. Sí, cociñase no propio caldiño. Ostras. Cociñase co líquido. Eu pensei que ibas facer... Pensabas que iba a facer frita ou... No, pensei que ibas botar por rachadiña, sabes, toda, non sei. A ver, Non así sí, en bueno, cuadradiños. son... Home, si queres arracho, No, sí, é a túa receita. Os andrajos, Non sí. me atrevería eu. Anda aí o nome, vamos, eran como trozos de tela. Cachos de masa, non? Sí. Sí, cachos de tela. Retais. É un guiso de retais. De masa. Sí. Retais de masa. Pois aquí se cociña no caldiño. É ben certo que o caldiño, se vos gusta con máis caldiño, podes... O sea, podes tapas Sí. e xa está. Claro, que esta masa ademais fai sen nada. Non vira. Claro, Vai porque superfiniña ao ser tan fina, e cocer. coces e xa está. Un par de A ver, que eu minutiños. son un covín, Mira, Xulio, vente, aprende un pouco, a ver se aprendes. No, parece unha Mira. Que che pasada parece? que coza no caldo. Sí. Que coza no caldo a masa. Sí, parece Pero super tampouco curioso. é tan... Non é tampouco Iba che decir, A mí chamame a atención. os espaguetis, Sí, bueno. os tallarins, Sí, a claro. masa de canelóns... Visto así, Sigue. Claro, que ao final é unha masa... Sigue, Vani. Vou nos deixar eu aquí discutindo, e mentras tanto imos falar co público do Voltas co Prato. Imos con Casandra. Veña, vamos para lá. Vamos. Ai. Podedes aplaudir, se queredes. Ai. Bueno, Casandra, contame, porque estábamos nós comentando aí que, claro, son guisos que non vemos aquí normalmente. Non sei se a ti tamén te sorprende. Bueno, un pouco. Eu faba a receta tradicional. Vale. Dentro dos guisos que decía Xulio, que temos aquí guisos moi bons, a ti que che gusta? Con pataca, con polo, dache igual? A ver, gustame de todo. Pero sí, depende. Sabes que pasa? Eu o guiso sempre preciso que sexa contundente. Que o guiso que che pese no estómago, sabes? É así. Mira, a xente está vendo aí os dous guisos que a verdade é que brillan moitísimo, sobre todo de Fania, que ten un montón de cores. O de Xulio veremos a ver como está de sabor, pero tamén ten un aspecto moi chulo. Non sei se ti, estando aquí... Xulio, sí, vale, vai estar moi bon. Non sei se ti, estando aquí dende a distancia, ou lindo na distancia, tes algunha curiosidade, se hai algún que che guste máis que outro? Cheiran ben. Ahora non sei cal é cal, teño que probar. Non sabes cal une, non? Non. Dos dous, agora xa está alto. Pero sí, cheira ben, sí. Bueno, pois en 2 minutos vou te chamar, vale? E vas vir probar. Perfecto. Parece ben? Todo nos desexando xa. Pois, señoras e señores, un aplauso para Casandra, que está con nós con a Voltas co Prato Televisión de Galicia. Imos con Xulio, venga. Yo me lo guiso, yo me lo como, igual que el dicho De Juan Palomo. gustou esta, Sí, fixime gracias, sí. Está no noso... No noso Spotify, na nosa lista, Na nosa Aí playlist está, tamén, tedes a playlist do Spotify, Mira. mirades aí na listaxe, está aí todo. Mira como xa vais pesando. Bueno, esto, por supuesto, como todos los guisos, máis rico Vale. dun día para outro. Mira, que plano, Galicia, mirade que guiso, mirade que guiso. Mirade que guiso. Ten pitaza, Estase derretendo a cámara. Eule super ben. Está a cámara, Eule super ben, vamos. espera, que vou limpar Vai aí chorar a tamén, sí. cámara en breves, por culpa Vamos disto. a apagar. Sí, é así. Eu Moi ben, penso que Xulio. está
super ben. Moi ben, pois vou Está pedir un super fortísimo aplauso para Don Xulio, o home dos guisos Mato. Un aplauso para ele, por favor. E, mentras tanto, repartimos cartos. Atento, Xulio. Como se chama a receita do guiso de Xulio? A ver, o allo fariña ou allo de fariña. Vale. Allo fariña ou allo de fariña? Aceptamos con e sin preposición. Allo fariña ou allo de fariña. Moi ben, vamos deixar a Xulio Mato que vai onde ten que ir e imos con Estefanía Colmeiro. Hola, Fanny. Estás por aí? Sí. Que desaparecí. Apareceu, Volvo a aparecer. desapareceu. Sí. A ver o guiso de Estefanía Colmeiro. Aquí Guau. o guisiño de polo coa salsiña Hola. que leva todas as Bueno, esto ten un verduriñas e os aspecto- andrajos, Bueno. que son eses Guau, ole moi ben detalles. este. Ule moi ben, Como Moi non vai ben. ulir ben? Isto Moi é tradicional, a tope. Moi ben. Pois, señoras e señores, despois de ver isto tamén teño que pedir un fortísimo aplauso para Estefanía Colmeiro. Un aplauso para ela que... E voulle pedir a nosa convidada de hoxe, a Casandra, que se levante e que veña a probar. Un aplauso para Casandra de Aldán. Veña. Está guai, Ai, Casandra, chegou a hora, de verdade. Colócate ali na esquiniña, aí. E cando queiras empresa, pero sen pausa, podes ir probando os dous guisos. Ten conta de que acaban de sair do Que lume. queiman os dous, claro. Así que sopla, Sí, por sí. favor. Vale. Porque non é a primeira vez que se lle queima o ceo da boca a alguén aquí. Xa. Non é prato. E non saboreas prato igual. de bo gusto. No. Bueno, gustou vos, non? Guai xa, Estivestes contentos coas receitas, vimos Sí. ben, eh? Sí, sí. Sí, Moi sí, ben. vimos bastante ben, sí, sí. Mira, sabes unha cousa curiosa? Que chamounos unha Emilia de Pontevedra e ora outra Emilia de Carballo. Emilia de Carballo, que tal? Boa tarde. Emilia. Hola. Hola, Emilia, tens que baixarlle o volumen á tele, vale? E falar con nós polo teléfono, vale? Está baixado. Vale, moi ben. Pois veña, dime por 50 euriños como se chama a receita de guiso de Don Xulio Mato. Allo fariña. Moi ben, vamos a dar un aplauso a Emilia, que acaba de levar os 50 euriños. Emilia, gustanche os guisos? Pois sí, sobre todo no inverno. Ah, no, xa. Bueno, agora é verdad que estamos no outono, pero cando chove así moito tamén apetece, prestan. Sí. Se prestan, inda que non fai frío, é certo. Con que non faga moito sol. Aí xa está. apetece. E con sol tamén E con apetece. sol tamén. Bueno, Emilia, un bico enormísimo, gracias por chamar, vale? Moitas gracias. Veña, hasta Beijos, luego. Emilia. Chao. Pois Casandra de Aldán, Cangas do Morrazo, probou os dous, que pasa? Ferve ou? Queima? Ah, xa. Bueno, ti tranquilo, muller. Non Tamén queremos... teño que dicir que tamén son de entrimo, eh? Esa, é de trimo Se me tamén. van a enfadar, Pois, vanse me enfadar. entrimo precioso tamén, eh? Cheino, Estiven cheino. ali de campamento da Xunta, Sí. de acampado, precioso. Pois imos alá. Casandra, de Aldán, Cangas. Ai, que Quen complicado. gaña o a voltas co prato do día de hoxe? Uf, que complicado. xa. Creo que me gusta máis este. O de Estefanía Colmeiro, aí está! Bondroc! Moi ben. Estamos Bueno, todos moi estamos bons, moi bons. estamos todos moi Moi ben. bons. Pois, señoras e señores, non marchamos. Queden coa actualidade, coa Hora Galega. Vémonos mañán con máis receitas, como sempre, no Voltas co Prato, da Televisión de Galicia. Que olor a guiso tu corbata.